facemos un DVD, porque de volver ao ano pasado non saquei saquei punto, pero non se den. Entón facemos un vídeo, tamén das pasadas, o collencho a rapaces. A ver se salen ben hoxe. Cousa ao caiteiro. Que queda cousa ao caiteiro do cura? Que diz que paga o cura. Lá no fue. Eu aí, non é? Agora na iglesia. E mañá que eu paga a comunidade de Montes. Eu tiña que pagar a comunidade de Montes todos os días. Isto o que tiña que facer unha reunión o veciño poñerse de acordo, entende? Claro, Pero aquí cada un fai o que lle peta, o que lle dá a cara, e así está.